O 27 de setembro temos unha votación moi importante en Suiza. Imos votar sobre a migración moderada, esa famosa iniciativa que tanto engana, esa iniciativa que soa cas palabras que é migración moderada. O que eles realmente pretenden é liquidar os dereitos dos traballadores e traballadoras, tanto migrantes como autóctonos, xa que se iso vai adiante, adeus os acordos bilaterais que a Unión Europea, porque esa iniciativa o que pretende é acabar co acordo de libre circulación que existe entre a Unión Europea e Suiza. Con iso, que leva? Que automáticamente xa non podremos tampouco ter contacto co mercado da Unión Europea, porque aplicarase a cláusula guillotina, que está todo ligado. Entón, o que se pretende con esta iniciativa non é realmente liquidar ou baixar o número de inmigrantes neste país. O único que se pretende é que teñan menos dereitos e que non reclamen. Que voltemos aos tempos de atrás, onde os estacionais non tiñan ningún tipo de dereito, non podían nin traer a súa familia, non tiñan dereito a desemprego nin outro tipo de prestacións. Ese é o que se pretende. Inténtase facer un dumping social, crear realmente falsas esperanzas. Eles din que é para baixar o número de persoas que este país que está superpoboado. Pois non, para nada. Iso non vai significar, non vai ter ningún tipo de impacto. O único impacto que vai a ter é a perda de dereitos laborais. E tamén para a xente que vive aquí e para os suizos que viven aquí, porque eles mesmos tamén terían un impacto, porque automáticamente moitos dos convenios colectivos de forza obrigatoria saltarían polo aire porque xa non tería lugar de aplicalos, e outras cousas como é as medidas de acompañamento que foron introducidas grazas aos acordos bilaterais, que significa ter un control, inspeccionar as obras, as empresas para que estea todo na lei, saltaría polo aire. Acabaríase tamén o tema de exportar libremente ao espacio da Unión Europea, que é o principal mercado de Suiza, e con iso moitos peches de empresas, e por iso tanto sindicatos como organizacións patronais están polo non, e por iso vos recomendo votar non o 27 de setembro, votade non a esta iniciativa de migración, porque sería o fin do noso país, sería o fin de Suiza e da súa economía, e sería voltar aos tempos de antes, onde os traballadores non tiñan ningún tipo de dereito, estaban sumidos ao beneplácito do patrón de turno, e que ademais non poderían nin tan siquiera ter a súa familia aquí con eles. Pois por iso, non voltemos aos tempos do Sesonier, non voltemos para atrás, votade o 27 de setembro non, porque é máis que preciso e necesario.